Los días 2 y 3 de junio regresa el Ouren Rock Sound. Ourense é cidade de rock e coido que un evento desas características debe ter cabida na actividade cultural da nosa cidade. Colaborar con ese festival é apoiar a escena musical, apoiar o rock e, en definitiva, pensar na xuventude. Este año presentan una ambiciosa propuesta con La Raíz como cabeza de cartel en su único concierto en Galicia. Estamos dinamizando e apostando por un estilo de música alternativa que quedou aquí un goco libre na cidade fai 2 anos. O festival celebrarase de novo en Benposta, xa que polas características que reúne o terreno para albergar a miles de persoas cunha zona de acampada, zona de aparcamento, é o único que hai por hoxe na cidade. El Ouren Rock es una producción netamente ourensana y una propuesta que va más allá de un simple festival de música. Aquí coñeceremos, por exemplo, o traballo dos artesáns da alfarería, a arte tamén da elaboración do viño do Ribeiro, neste caso a través dunha das adegas máis importantes que hai, ou, por suposto, tamén os segredos de cocción do pulpo das nosas pulpeiras de Arcos no Carballiño que nos acompañará. Ourense Rock Sound é un evento, reitero, con carácter propio, polo que pasaron na primeira edición preto de 2.000 persoas e que agora pretendemos incrementar sustancialmente.